A deputada de Cultura, Iria Castro, presentou no Museo Provincial a Semana do Patrimonio Invisible, un ciclo que abre as portas de tesouros da nosa provincia habitualmente inaccesibles ou pouco coñecidos. E faino co deseño de visitas guiadas, destinadas a grupos reducidos, en lugares como a Feirrería de Penacova en Bóveda, a Igrexa do Hospital do Incio, San Vicente do Pino en Monforte ou o Pazo de Ferreiroá en Pantón. Outros espazos agochados que poderán descubrir os participantes as fins de semana do 7, 8 e do 14 e 15 de xuño serán a Cova de Santalla de Lóuzara en Samos, o Encoro de Belesar en Chantada, o Seminario de Mondoñedo ou o Mosteiro de San Salvador de Lourenzá. Segundo a deputada, con esta iniciativa, ademais de dar visibilidade a diferentes espazos, ponse en valor a diversidade patrimonial da provincia e sensibilízase a sociedades sobre a importancia da protección e conservación do patrimonio. O prazo para apuntarse ábrese este xoves 5 de xuño na web patrimonioinvisible.gal. Cada solicitante poderá reservar un máximo de 2 visitas para 2 persoas.